Eu personalmente non convirto isto nin en un drama, nin un desafío personal. Sencillamente, se topo apoios na militancia, presentarei un proxecto ilusionante para defender os intereses das galegas e dos galegos dende os principios básicos do Partido Socialista, que son a socialdemocracia e o galeguismo. Pero será un proxecto, e senón non estaría nunca nel, de abaixo arriba. Vai ser un proxecto das bases, donde das bases ten que xurdir a dirección. Unha dirección con forza e con ganas e coa seguridade de que representaría en cada momento o sentir dos galegos e galegas que compoñen o Partido Socialista de Galicia. Somos un partido con vocación de gobernar e representar a un mínimo dun 40% da nosa sociedade. Eso é o que vai a guiar permanentemente a nosa acción política, afondando en conseguir que os cidadanos nos vexan como un aliado na defensa dos seus intereses. A dirección ten que representar a realidade do noso partido. Necesitámonos todos. Cabemos todos. E son necesarios moitos máis que teremos que incorporar. Temos que cambiar cousas. Evidentemente, temos que cambiar moitas cousas. Teño a sensación de que probablemente dentro do goberno falamos moito para quen non nos quería escoitar e pouco para quen estaba esperando por nós e por nosos cambios. E evidentemente, eso temos que corregir. Pero evidentemente tamén acabouse xa o tempo dos lamentos e das penas. Acabouse xa o seguir lallándonos. E dende xa temos que comenzar a traballar para ganar as eleccións dentro de 4 anos. Non cabe duda que o que alguén, eu creo que con máis cariño que fortuna, diga algo, pois a mí me parece ben, non? Eso non o vou evitar. Pero lle digo que en este momento calquer persona, sexa o vicesecretario general do partido, o último militante da Guardia, de Ribadeo ou de Estaca de Bares, son militantes. Entón, eu fago unha raya hoxe mesmo que anuncie este tema. E todo o pasado o levo ao lombo, o boi ou malo, non? Pero a mí só me preocupa o que diga a militancia deste partido. Porque eu teño un proxecto ambicioso para este país e para este partido, pero que só ten unha clave, que é facer pena militancia e na base. Se somos un proxecto que voa colgado de un fío, pois ese proxecto, cando cortas o fío, se cae. Se somos un proxecto que facemos base na militancia da nosa organización, non é quen nos tumbe. Ganaremos ou perderemos. Pero representamos a miles de galegos que militan neste partido. Eu só teño unha aspiración. Se eu tuvera a percepción de que vou a este partido imposto por arriba, automáticamente xa nin me presentaría. Eu veño da agrupación local de Carballiño subindo pola corda a pulso. Eu só. A pulso. E non tirou nadie por min, nunca, para arriba. O mellor, para baixo, algo lo tiraron. Pero estou aquí. E esta é unha prova palpable de que a militancia ten capacidades. E a clave do futuro está na militancia deste partido.